Sí, señor, así de ben o fan estes rapazas e estes rapaces que nos chegan dende o Concello de Portas, onde enviamos un saúdo agarimoso neste comezo do luar. Eles chamanse Ancestros e practican así de ben esta música folk da nosa terra. Gústanos ver a rapaces novos, presentación de grupo no luar.